Sito, o partido fronte ao Osasuna B, acabou moi enfadado co arbitraxe. Tivemos un arbitraje calamitoso, lamentable, porque o que non se pode, xa nos costa, Dios e axuda, gañar un partido para que viña un árbitro e faga a desfeita que fixo xa aquí, porque foi espectacular. O certo é que o Racing deixou pasar unha boa oportunidade de sair do fondo da táboa. En dous partidos seguidos na casa, só foi quen de acadar dous empates. No partido fronte aos Osasuna Promesas, os ferroláns reclamaron penalti nesta internada de Dani Quintana na área. O canario redirixe o balón e cae ante Alan Baró. O árbitro amosoulle cartón amarelo ao xogador verde. Preto do descanso chegaron as mellores ocasións da primeira parte cunha falta directa de Anchón e o disparo de Carlier dende a frontal da área que consegue repeler o porteiro Andrés. O pouco de comezar o segundo tempo, o Racing quedou en inferioridade numérica tras a expulsión do lateral de Palmas por dobre cartón amarelo. Contratempo que espoleou os ferroláns, que pasaron a ofrecer os seus mellores minutos no partido. As chegadas eran case continuas e acadaron o obxectivo no minuto 63. Falta que bota Dani Quintana e cabecea a gol o central Garrido. Momento de euforia colectiva. Era justificada, co que lle custa o Racing marcar, conseguiu adiantarse e xogando cun home menos. Pero menos de dous minutos despois, empatou o Osasuna B. Xogada polémica, os verdes non conseguen afastar o perigo da súa área ata que o balón chegalle a Álex Fernández, pasallo a Vega e a bola que dubida en entrar, pero o árbitro autoriza a celebración dos navarros. O Racing reclamou fora de xogo no pase de Álex a Vega e tamén quedaron dúbidas sobre se o balón cruza por completo a liña de meta. O certo é que subiu o marcador para disgusto da Malata e xa descentrou os xogadores locais que a partir de entón non foron quen de combinar con acerto. O Osasuna B acabou moito máis enteiro e saboreou o punto sumado en Ferrol. Conseguimos que, bueno, pues estar aí a mesma distancia e el golaveraje individual de los dos equipos, pues tenerlo a favor. Entonces, bueno, hai que valorarlo. Unha xornada menos e un punto máis de distancia coa permanencia. O Racing queda de penúltimo en descenso a 5 puntos da salvación.